Ola, xentiña! Nesta ocasión imos a falar do tabuleiro 2D de nivel 20. Non, todavía non está disponible para todo o mundo porque está todavía en desenvolvemento, pero casi. Entón, agora abrirono para Patreon nivel ouro, que vos vou a comentar. Patreon nivel ouro, entre outras cousas, ten acceso a funcionalidades en desenvolvemento que neste punto estamos nese caso. Entón, a idea é que podamos botar un olliño por riba, facer algunhas probas e ir solucionando os problemas que se vayan detectando, é dicir, seríamos un pouco beta testers, e de aí, cando estea todo máis afinado, se abriría o resto do mundo e podería empregalo calquera que non sexa Patreon tamén. Entón, bueno, comento isto porque supoño que a xente preguntará se sodes Patreon nivel ouro, pois tamén vos dá acceso á creación de libros de regras, é dicir, a crear clases, razas e demais para os sistemas que están actualmente en nivel 20, como poden ser Pathfinder, como pode ser D&D 5e. Entón, bueno, o deixo aquí porque sempre é algo que se adoita preguntar. E agora imos a ver o tabuleiro 2D, que era o que nos interesaba dende o principio. Para acceder ao tabuleiro 2D podemos facelo dende aquí ou dende a unha campaña. Dende a campaña vemos aquí como xa nos a iniciar o tabuleiro 3D, que o que estaba de antes, e logo temos aquí o acceso anticipado que nos permite dende aquí acceder ao tabuleiro 2D. E se non, dende a páxina principal vemos aquí que temos tabuleiro virtual, e dende aí pois damos a crear unha partida, podemos ou non seleccionar unha campaña, se non podemos escribir aquí o texto que queiramos, e pois escollemos unha campaña, que vou a escoller a mesma que tiña aberta. Xa vedes que entre paréntesis nos indica de que sistema é, vale? Neste caso é unha universal que é moi sinxeliña e creo que non ten spoilers, así que non hai risco. E logo na parte de aquí temos para escoller o actual, que é o 3D, ou o de acceso anticipado 2D. Creamos unha nova partida e xa nos carga o tabuleiro. E aquí xa nos informa que, bueno, estou accedendo dende acceso anticipado e que, polo tanto, pois pode haber erros. Así que podemos ir vendo por aquí, dannos a benvida e nos informan, pois iso, de que están en desenvolvemento e que todavía están probando erros. E logo, pois, bueno, as funcionalidades que por agora están implementadas, pois, son a cámara 2D, que vemos aquí abaixo á dereita, as opcións de cámara, e logo nos indican que temos pois unhas novas ferramentas de cámara que podemos ver aí, como son mover ou bloquear o punto de vista. É dicir que nos permiten tomar decisións sobre o que o grupo ve. Nos podemos mover o tabuleiro arrastrando, pero se bloqueamos, o resto do grupo só podería ver o que nos vemos como másteres. É dicir, non poderían arrastrar e ir máis aló. Se o bloqueamos, se non poderían. Entón, pois está esa opción. Unha é mover, é dicir, se están, sabe Dios onde, darlle e moverlo para que teñan a nosa vista ou bloquear a nosa vista que só poidan ver iso. E logo, bueno, avisan de que todavía a néboa de guerra non está disponible, o cal é moi dramático para min, porque a emprego moito, pero agora mesmo se podería empregar perfectamente a través, pois empregando mapas de cidades ou demais que normalmente non hai que ocultar nada. Se a parte que hai que ocultar está moi localizada, a través do bloqueo de pantalla poderíamos facer un apaño, que é o que máis ou menos pon aquí. Entón, se a sección que non poden ver, imos seleccionándonos que poden ver movendo o mapa, e dicir se é cuadriculado ou así, pois poderíamos apañalo. Pero bueno, eu penso que me vou esperar para as mazmorras que teñan que requira ocultar áreas, pois seguirei co 3D. O 3D vai seguir, a idea é que agora que está implementado o 2D, cando estea rodado xa, intentar crear con JavaScript, con esta linguaxe de programación tamén, o tabuleiro 3D. Unha vez o tabuleiro novo que se estea creando chegue ao nivel do actual, empezará a avanzar máis e o actual podería deixar de empregarse. Pero haberá un tempo no que estean pois a vez compartindo e outro se manterá para que a xente poida ir o seu ritmo cambiando sen problema. Pero supónse que en algún punto se extinguirá cando xa estea outro tabuleiro 3D ben crecidiño e ben funcionando. Pero bueno, para iso choverá. Entón, empresa. E logo nada, avisan de que hai funcións de filtro e que tamén nos ofrecen contido de forma gratuita para que poidamos xa ir probando e que, bueno, non sexa máis cómodo para improvisar algunha escena, porque son un pouco escenarios bastante comuns. E, bueno, nos avisa de que pouco a pouco isto irá crecendo e que se irá ampliando.
é que, como pon aquí, se irá ampliando modelos 3D, se engadirá o sistema de carpetas moi desexado, pero non deu tempo desta, entón xa se engadirá un poquinho máis adiante, e nada, as formas de contacto. Así que continuamos. Vemos a tabuleiro, hai partes que son iguais co de 3D, puquiñas, a barra vermella de arriba principalmente, e temos aquí pois a opción de ocultar o menú, os textos do menú, e de ampliar a pantalla completa. E logo temos aquí pois, ver o manual, ver as novidades, invitar. Se lle damos a invitar nos ofrece unha ligazón que é a mesmiña que temos arriba no URL. Compartindo esta ligazón a xente pode acceder ao tabuleiro. E logo temos aquí o rexistro de combate, que isto é exactamente igual que o que temos na campaña, vale? Co grupo e demais. De momento, o rexistro de combate e tabuleiro son elementos independentes, co cal non hai unha interacción directa, non podemos arrastrar e demais. Ten as súas vantaxes e os seus inconvenientes. Neste caso, pois bueno, nos permite ver de forma cómoda o rexistro de combate, que é o máis interesante, e logo temos aquí, igual que temos na campaña, porque é o mesmo, pois os resultados dos dados. Temos aquí, podemos ver as tiradas, tirar dende aquí se queremos, ou facelo directamente dende as opcións que nos proporciona o tabuleiro 2D. Se imos ao tabuleiro, temos na primeira sección. Bueno, antes de nada vou dicir isto, se me vou esquecer, as seccións de cámara aquí que temos á dereita, esta cámara chiquitina que está aquí é como o bloque de cámara, vale? Entón, en cámara temos a primeira que é a de forzar punto de vista, que iso se algún xogador ou xogadora está perdido polo mapa adiante, premiamos aquí e todo o mundo do grupo visualizará o que temos nos diante da pantalla. E xa asusta, pois iso, a posición, o zoom é o mesmo, mirarían exactamente o mesmo. Entón, se queremos quizás en algunha escena focalizar moito, en plan, e de pronto vos atacan, facemos zoom sobre o inimigo, pois é unha opción. E logo temos o bloqueo, que era o que comentaba, que poñendo isto, o grupo non pode saírse e vería sempre o que teña a súa máster en pantalla. E logo aquí abaixo de todo simplemente nos indica que estamos, a nosa conexión está ben, estamos conectadas, e logo aquí vemos quen está tamén. Agora mesmo estou eu soa, pero bueno, pois según todo o grupo se vería o número que corresponda. E logo temos aquí a sección de personaxes, vale? Se vedes aquí temos unha chea. Eu realmente son engadín dúas. Así que se vemos aquí nos filtros, aquí poderíamos escribir, vale? E xa nos filtraría simplemente por texto. Non hai que premer intro ni nada. Cada vez que escribimos unha letra, pois xa vai buscando. Logo temos aquí os filtros de ordenación. Podemos ordenar por recentes, por novos ou por nome. E logo podemos amosar ao público, vale? Que esta é o que nos comentaban antes, que nos proporcionaban recursos. E temos aquí as imaxes que dende nivel 20 foron encargando pouco a pouco mes tras mes. Entón, pois temos a Dracónido Paladín, temos a Elfa Exploradora, foron imaxes que se foron creando que son propias de nivel 20, por lo tanto, as comparten para que podamos empregalas en partida se queremos. É un bo recurso para poder improvisar, pois de pronto aparece unha súcubo ante esta exploradora, vale? E xa temos aquí para facer batalla, para facer probas, para o que queiramos. Tamén temos draw, hai un poquinho de variedade. O token aparece no centro da nosa pantalla, entón, se non queremos facer aí un cúmulo, podemos ir un pouco espaciando, pero bueno, podemos movelas. Para movelas, vedes que cambia a cor, cando pasamos por riba se poñen vermellas, pero non fai nada. Se pulsamos e non soltamos, movemos todo o tabuleiro. Iso tanto na mini como fora. Pero se prememos primeiro se pon verde e logo volvemos a premer, podemos mover o token, vale? Yo con isto que me dan min que vai dar algún sustiño pequeno. Cando seleccionamos o token, temos aquí a opción de editar e vemos un poquinho o menú, que é o mesmo de creación que imos a ver a continuación. E tamén nos permite duplicar, porque pois esta dríada non quixo vir soa, ou podemos borrar, porque ao final a súa compañera decidiu que mira, que a esta festa non se apunta. Entón, bueno, temos aquí un poquinho a posibilidade de engadindo tokens. E logo tamén hai búsquedas por etiqueta, que non sei, pois si, as teñen postas, que xa teñen algunhas asignadas nestas por defecto, pero non as podemos editar, entón non podo ver cales teñen. Pero bueno, está interesante esta opción. E nos virá moi ben para os filtros. No momento en que engadan carpetas, e supoño que pouco a pouco irán dando permisos para engadir máis filtros, quizáis a través dos libros de reglas ou de outro modo, poderemos engadir máis filtros. Pero bueno, aquí hai interesantes como son personaje, PNJ rival,
que bueno, que penso, eu polo menos probablemente sexan os que máis empregue. E logo temos a de mis subidas, que eu teño aquí un par que subín estes días. Entón, por exemplo, esta que é a que subín hoxe de proba, pois a podería borrar ou editar. Entón, pois a borro e a volvemos a crear, vale? Para facer a proba. Entón, pois esta sería la mía oscura, descripción monstro mitolóxico, e poderíamos ocultar o nome, vale? Pois eu que sei, o mellor realmente outra criatura ou o que sexa que está convertida en Lamia e queremos que non o saiba o grupo, pero nós queremos saber o telo identificado. Entón, pois simplemente chequeamos aquí e o grupo non podería ver o nome, aparecería o token, pero non verían o nome. E logo temos aquí o tamaño, pois podemos escoller o tamaño que consideremos, que como vedes son casillas. Aquí sería un pouco prestar atención ao de mediano, grande, tal, cantas casillas corresponden. E de aquí o asignamos. E logo temos o círculo que vai ao redor, vedes que teñen diferentes cores en algúns puntos, pois aquí podemos indicar se queremos que teña, que non teña círculo ou que se quera que non teña recorte. E sería ir un pouquiño xogando con isto no seu gusto. Podemos cambiarlle a cor, se escollemos que se xa con cor, senón, pois xa non nos sairía. E logo escollemos a imaxe e a subimos. Automáticamente, como normalmente non temos as imaxes xa a tamaño de token, pois nos dá esta ferramenta aquí moi cómoda que simplemente seleccionamos a área que nos interesa. Entón poderíamos intentar amosar a criatura a maior parte dela posible ou poderíamos reducir simplemente a cabeza, que normalmente é o que nos vai interesar. Entón xa dende aí pois aceptamos, xa nos sai aquí o recorte e logo lle poñemos etiquetas, pois neste caso pois rival, monstro, e a seleccionamos e o guardamos. E xa directamente nos ofrece a posibilidade de borralos e aliamos, de editalos se queremos axustar algo ou de engadir o rexistro, o tabuleiro, perdón. E aquí engadimos, como lle puxen sen recorte, pois se vería deste modo, pero pois non me gusta, entón a poño con círculos en borde e aquí a temos, vale? Supoño que a maioría si que irán con borde, demais por comodidade e homoxeneidade. Entón, bueno, teríamos aquí a Lamia asexando a todo este grupo que xa estaban, pois, no seu enredo. E agora se filtrásemos aquí por monstro, pois xa nos sairía, vale? Como vedes é moi sinxeliño, aquí xa nos avisa de que temos filtros postos, lle damos aquí a limpar filtros e xa nos volve a sair todo. Entón, penso que é bastante intuitivo, sinxelo de empregar e ademais temos a sorte de que nos ofrecen xa os recursos de nivel 20 que nunca se sabe. Cando temos que improvisar algo, bueno, temos estes a man. Como opción está ben, e se non queremos pois telos, pois simplemente filtramos polos nosos e xa estaría mis subidas e o resto que non amolen. E dun modo moi similar temos os mapas. Nos ofrecen dende aquí unha serie de mapas, este M, imos borralo para engadilo de novo, e temos aquí pois os mapas que dende nivel 20 ofrecen. Estes non os podemos editar, pero con un pequeno clic podemos ver xa a preview. Vemos que son de Neutral Party Maps e supoño que teñen un acordo con Neutral Party Maps e aparte de que creo que teñen moitos gratuitos dende esta web. E bueno, poderíamos empregar estes mapas que ademais son mapas bastante xenéricos, co cal para improvisar unha escena pois dunha pequena cabana illada ou dun pequeno patio dun palacio ou do que sexa ou un acantilado nun bosque, podemos botarlle un ollo, podemos darlle dende aquí a engadir ou directamente dende este pequeno botonciño. E aquí xa teríamos a todo o mundo nas súas posicións dentro deste mapa, co cal é bastante cómodo, vale? A exploradora pois se oculta tras esta árbore ou o que queiramos. E por suposto, temos tamén os filtros como tiñamos antes, recentes, novos, por nome, amosar todo e as etiquetas, que son diferentes. Neste caso pois temos interior, exterior, fantasía, ademais para combate, ou combate supoño que a maioría serán. E podemos engadir os nosos propios mapas. Así que imos limpar os filtros e volver ao punto inicial. Creamos novo mapa e seleccionamos. Neste caso era un naufraxio. Así que engadimos o texto, descripción, pois non sei, mapa con mar, non sei escribir, e aquí o seleccionamos. Seleccionamos entre os nosos arquivos e seleccionamos o mapa. Este mapa usei que é de 20 por 20, vale? Podemos indicarlle aquí axuste manual con rejilla,
vale? Podemos ir axustando, que parece que é bastante cómodo. E indicamos o rango seleccionado das casillas que sexan, vale? Neste caso que, son 20. E podemos darlle a aceptar e non lo axusta. Ou, se os sabemos de inicio, pois xa lle poñemos simplemente 20 por 20 e xa non lo axusta. Tamén podemos darlle ocultar rexilla. No caso, en galego, non me acordo, bueno, as rexas, se o mapa ven sen elas, podemos poñerllas, vale? E se non, as ocultamos e xa está, podemos escoller aquí. Porque ás veces, aínda que sí que axustemos máis ou menos ben, se duplican, pode ser incómodo. Entón, se xa trae o propio mapa a cuadrícula, pois podemos ocultala, e así que só teñamos unha. E logo nada, asignamos o tamaño ou o facemos dende aquí co axuste manual. E temos as etiquetas, que serían, bueno, exterior, interior, o que vayamos vendo. E lle damos a guardar. Esa, igual que o token, pois nos dá a opción de borrar, de editar ou de engadilo directamente. E pois o engadimos e aquí o temos, que xa vemos que o tamaño, como sabíamos que era 20 por 20, está perfectamente acorde. Penso que isto é o máis principal para xogar. Podemos poñernos aquí no tabuleiro de xadrez e xogar tamén. E logo temos as escenas que, como sabedes, é un pouco un pantallazo do que temos. Isto nos permite, por un lado, preparar escenas. É dicir, sabemos que nesta mazmorra xa hai esta cantidad de rivais dentro, que hai unha trampa aquí, podemos ir preparando un pouco todo e o guardamos. E cando o grupo chegue a ese punto, cargamos esa escena. Ou, o que no meu caso é o máis habitual, bueno, fago ambas, pois rematamos a sesión e estamos neste punto. Nada máis sinxelo que darlle a guardar, e neste caso, como estamos na campaña de Líricas de Drama, se nos recomenda iso como nome, poríamos o punto e sesión 2, ou 1, ou a que sexa. E aquí temos a data por defecto como descripción, pero podemos cambiala. Non vexo malo da descripción coa data, porque pode ser un punto interesante saber que día foi tal cousa, que sempre se lía, ou coas datas cando son moitas sesións. Entón, bueno, pois nada, lle daríamos a guardar e teríamos a escena rexistrada e guardada. Entón, se agora mesmo deixeino aquí solto e vi o gato e me move as minis porque é un gato moi habilidoso, e digo, ai que Cristo, isto non sei como estaba. Entón, como tiña escena guardada, pois nada, doulle e me agarda tal cual estaban as minis, o mapa, non hai moito máis. A cámara agora mesmo e os dados se soubera, pero como se borran cos segundos, pois polo menos como eu teño configurado, pois probablemente non se mosarían. Entón, esta é a funcionalidade básica, que para xogar creo que é moi importante, non só a diandío demais, senón pois iso, un mapa, non saber posicionar ou en que salas estaba cada unha, ainda que sexa así unha visión global en moitas aventuras, pode ser interesante. Así que, bueno, isto como non é o tabuleiro 3D, consume menos, ou iso agardo, así que, bueno, é unha moi boa opción. E o de guardar as escenas por se pasa calquera cousa, e xa está. E como xa tamén teñen os filtros, pois, bueno, podemos buscar só as de Líricas de Drama, ou só as de Odyssey, ou os que sexa, non teño ninguna, así que non van sair, pero filtraría. E logo xa temos os mapas, porque esta sección de arriba de tabuleiro é a de momento de xogo, vale? Entón tamén os dados, poden ser interesantes lanzalos dende aquí. Podemos escribir aquí tamén se é unha cantidade diferente e podemos lanzalo dende aquí. E tamén temos a opción de lanzar como, é dicir, pois podo lanzar como calquera personaxe ou criatura sobre a que eu teño control e que estea no rexistro de combate. Entón aquí temos, por exemplo, unha das xogadoras. A xogadora só tería acceso probablemente a esta opción. Eu, como son máster, teño acceso a toda a lista de personaxes e de rivais. Entón podería tirar como a ela e ver a ver se resolve ou non resolve pois algún obxectivo ou obstáculo. E xa tiraría e xa sairía como que o tirou ela, vale? Vede aquí que aparece un texto nunha pequena fiestra flotante. E aparte tirou os dados que desapareceron rapidamente. Iso imos velo agora. Aquí nas nosas preferencias temos a sección de axustes, onde podemos poñer o modo oscuro, que vemos que tamén temos aquí directamente o acceso, ou o facemos dende aquí.
vale? Temos por defecto e modo oscuro, e dende aquí o podemos axustar. Logo temos tamén, se vos destedes conta, cando se emprega o chat, saen uns textos, entón, escoitastedes cluc, pois iso, podemos activar ou desactivalo dende aquí. E logo, como vos comentei agora, cando tiramos os dados, saennos unha mensaxiña ou saia a tirada e podemos aquí seleccionar. Queremos que saia a mensaxe máis a tirada, isto dentro do tabuleiro, no rexistro seguirán aparecendo. Entón podemos escoller que só saia a mensaxe, que xa nos di o resultado, que se vexa só a tirada de dados ou que non se vexa nada. E logo temos aquí a tirada de dados, vale? Podemos escoller se sae no tabuleiro cando nós tiramos os dados, ou decir, se todos poden ver, todo o mundo pode ver a animación que lanzamos, e logo tamén se dende a web, que só miramos nós, e logo os resultados en animación, sen tirada, nin emoción, e aí se poden ver. E logo aquí temos unha combinación para os nosos dados, a cor que queiramos e a cor do número. Entón, bueno, se recordades o tablero 3D, as opcións de dados xa viñan un pouco prefixadas entre unhas a escoller, pero aquí non, aquí podemos escoller pois entre a gama de cores RGB a gusto. Entón, pois bueno, podemos empregar o código de cor que queiramos e podemos aplicalo aquí, e aquí traen unhas suxerencias que, bueno, permiten, ou xa está ben de lexibilidade, permiten ver ben, pero bueno, se queremos arriscarnos a poñer unha que non se vexa moi ben, pois aí temos a opción. E logo, se vos fixastedes unha vez, se tira o dado, a mí me desapareceu tras un breve período que eu teño posto de segundos, pero poderíamos ampliálo ou incluso que se queden aí ou que se queden aí ata que volvamos a tirar. Isto xa a gusto de servidores. E logo temos a barra de accións, que se nos imos aquí en personaxes e prememos en algún, vemos que se marca este check e nos aparece aquí pois as accións desa personaxe, vale? Entón, dende aquí podemos, vamos a quitar isto para que se vexa ben, podemos tirar os dados, vale? Ou ver os resumos dos detalles. Entón, por exemplo, unha de personaxe do revolucionario este que sabe rimar e temos isto vai co sistema de fragmentos, entón por iso se nos saen estas tres características principais. Preveníamos en acción e mira, ten conducir, pois que tal vai a sair a súa tira de conducir? Pois sentindo moito sacou un 3 só, vale? Bueno, pois teríamos estas tiradas. Dende axustes se podemos indicar pois na barra de accións, que ese bloqueciño de abaixo, o tamaño dos botóns e tamén os nomes que se vedes pois saen aí, vale? Violencia física, se ve aí o texto. Entón podemos facer que saia o nome completo, ou só o nome curto, ou non amosar texto. Entón pois nada, aquí podemos escoller. E basicamente, de forma moi resumida, pois estas serían as opcións do tabuleiro 2D. E nada, dende aquí se damos a sair, que é o que nos queda, nos devolvería á sección da campaña na que estamos. E nada máis. Penso que un bo avance que exista tabuleiro 2D, sobre todo para ordenadores que van máis achicados de recursos. Así que, bueno, agardo que fagades probas, que comentedes que tal vos vai cando estea disponible. Pero bueno, se alguén quere chequear un poquinho pode comentarme, se estou conectada podo darlle acceso para que vaya cheirando, pero bueno, xa vedes que é moi simple, que ten a opción de coller xa recursos de nivel 20 e mapas para improvisar algo, así que penso que o dos filtros e un poquinho todo o que foron engadindo está moi ben, xa con isto se pode xogar e ademais sabemos que se van ir engadindo máis funcionalidades. Medición, unha regla para medir, conos de área, moitas cousas irán entrando, vale? As carpetas tan desexadas, así que nada. Agardo que isto vos sirva para ter unha visión, que xa teñades en mente unha aventuriña que podedes probar cando saia. E nada, sorte cos dados.